O de arriba. Sí. Boa tarde, imos comenzar. Moi boas tardes a todas e a todos os amigos que hoxe estades aquí para acompañarnos neste segundo faladoiro Galicia 2017-2020, presente e futuros. Celebramos hoxe este segundo faladoiro. A nosa intención, cando programamos estes faladoiros, era ter aquí no Valmiñor a palabra dos voceiros dos distintos partidos que hai no noso Parlamento. Con nós hoxe o voceiro do Partido Socialista Galego no Parlamento de Galicia, que vai ser presentado por don Francisco Ferreira, alcalde desta vila miñorana de Gondomar. O IEN, o Instituto de Estudios Miñoráns, quere aproveitar esta circunstancia para agradecer unha vez máis as distintas corporacións municipais que nos permiten dispoñer desta aula de cultura Ponte de Rosas para poder ofrecernos as nosas actividades a todos os cidadáns deste concello e desde aquí difundir a nosa cultura a outros ámbitos moito máis amplos. Este é un centro de referencia cultural financiado polas achegas de máis de 200 socios e tamén polo que recadamos polos servicios prestados ás distintas institucións públicas ou privadas. Hoxe temos que decir que o Concello de Gondomar é o noso mellor cliente. Aquí, en Gondomar, nesta aula de cultura Ponte de Rosas, celebramos este ciclo de faladoiros Galicia 2017-2020, presente e futuros. E aquí ofrecemos, como ben se pode ver, esta exposición do artista Manuel Ledo, na que podemos contemplar a riqueza do noso patrimonio rupestre, chea de luz e color. Os milenarios petróglifos dos nosos montes iluminan hoxe este local para unha xuntanza singular. Xoaquín Fernández Leiceaga, un dos 4 voceiros do noso Parlamento, achégase a nós para falarnos dos seus proxectos, dos proxectos do seu partido para a nosa sociedade. O abogado Xaime Lujilde, experto do IEN, moderador deste faladoiro de hoxe, ten a palabra. A ver se isto vai ali. Boa tarde a todos e a todas. Como fixe na sesión anterior, os parabéns ao IEM, Instituto de Estudios Miñoráns, por ter organizado nesta xeira, en estes 4 faladoiros, algúns temas de importancia. Obviamente, para outros terá outra importancia distinta, pero se pensou, que tal como dixen outro día, que isto forma parte do ADN actual do pobo galego e non solamente de Gondomar. Logo iremos desenrolando. A miña parte agora é presentar aos que están na mesa, ainda que algúns realmente non necesitan presentación. Usando termos mariñeiros como do cartaz que hai de fondo de Pedornes, onde aparece unha nao medio rota da época a saber cando, nesta mesa temos na mura de babor a Paco Ferreira. Paco Ferreira, para os amigos e para todos os demais, é un home achegable, é alcalde de Gondomar, non como poñían aquelas moedas e aquelas cartas outorgadas, fulanito de tal, es gobernante por la gracia de Dios. Supoño que será tamén, pero en principio é por ter sido
a lista máis votada e co apoio de Manifesto Miñor. Entón, ele é o alcalde a todos os efectos. É un home de verbo fácil, palabra fácil e con axilidade mental. Excuso a maior presentación. Paco, se breve, e ao teu. Grazas. Bueno, grazas por os piropos de facilidade de palabras e todo eso. Prefiro ser recordado como un home de feitos e non de palabras por o meu paso por a alcaldía. Intentarei as dúas cousas. Ben, os tócame facer unha presentación escueta de un home que está aquí con nosos en Gondomar, o cual é de agradecer, xa non é a primeira vez que está do noso Concello, por moitas razóns, pero unha delas por as connotacións e por a representación política que ten dentro do Partido Socialista. Foi o noso candidato a presidente da Xunta de Galiza, hoxe en día é o noso voceiro do Parlamento e diputado, é un home que naceu en Noia, no 1961, licenciado en Económicas, en Ciencias Económicas, doctor en Ciencias Económicas, un persoeiro que ademais leva representado moitos cargos, entre eles pois foi vicerrector de Asuntos Económicos da Universidade de Santiago, director do IDEGA, foi tamén teniente alcalde do Concello de Santiago de Compostela. É unha persoa, é un estudioso, dende logo, do noso país, de Galicia, sobre asuntos económicos, sobre a financiación autonómica, a cofinanciación dos estados autonómicos, pero leva feito tantos traballos sobre Galicia, sobre economía, sobre os seus fenómenos sociais, traballos como eu aquí podía recitar, entre outros, la equidad horizontal en el modelo de financiación de las comunidades autónomas del régimen común, un traballo del, la evolución del modelo de financiación de régimen común, la perspectiva de las comunidades autónomas, investigaciones regionales e outro de tantos, el Fondo de Compensación Internacional, análisis, presupuestos, etc. Las finanzas autonómicas, expansión, crisis, sobre reparto de los derechos del déficit entre las comunidades autónomas. Un persoeiro, ademais, que leva traballado moito, é un estudioso sobre a Galiza, sobre os seus montes, e así tamén queda reflectido en distintos traballos que ten aquí, como os montes veciñais en Mancomún, e a estrutura económica de Galicia, etc. Eu non quero aburrirvos con un largo recital curricular que Xaquín Leiciaga Joaquín Xocas, conocido para moitos de nós, leva feito sobre Galicia. Para rematar, porque me daban aproximadamente 3-4 minutos, iso para un que ten facilidade de palabras é un peligro. Entonces, eu só digo, non vou a decir nada máis deste home que nos acompaña hoxe. Tuvo a oportunidade de ser o noso presidente da Xunta, non o foi, por as circunstancias que todos coñecemos, pero, bueno, hai que respetalas, obviamente, e eu non digo que sea un bo ou mal político, pero estou convencido que, dende logo, é un estudioso, é unha autoridade sobre a economía e sobre o noso país, Galicia, e, dende logo, que é unha magnífica persoa. Con esas dúas características, boa persoa, persoa culta, estudiosa, conocedora do noso idioma, defensor do mesmo, propulsor do noso país, como é o galego, e demais, con eso xa pode morrer tranquilo. Se non chega lexos a política, dá igual. O noso parabén vas a telo sempre, Xaquín, pero eres un mozo novo e ainda podes chegar moi lexos. Non te preocupes. Con iso tampouco estou enterrando, que parece que lle estou dicindo que adiós, non? Non, para nada, para nada. Pero, bueno, sabedes que nós estamos en ese momento de coser, de unir, non pasa nada. Sin máis, Xaquín, moitas grazas por estar en Gondomar e a túa casa. Bueno, grazas antes de nada ao Instituto de Estudos Miñoráns por convidarme a este acto, a Xulián, a Xaime, que... Perdón. Sí, gracias, digo, ao Instituto de Estudos Miñoráns por convidarme a este acto, gracias
a Xulián Maure, gracias a Xaime, que coincidimos hai bastante tempo noutras cousas, gracias a Paco tamén, non, en fin, eu tomei nota ben de todo o que me dixo, pero a verdade é que como non aspiro a moito máis, pois non pasa nada, me parece que son unhas palabras perfectas, non? Eu vou tentar neste tempo, gústame moito a estrutura que ten isto montado, me parece que pode ser moi dinámico, entón vou facer unha brevísima intervención inicial para dar paso a este diálogo que vamos ter. Pero sí pareceme necesario reflexar que, na miña opinión, estamos vivindo, non só en Galicia, pero tamén en Galicia, tempos que podemos definir como unha encrucillada, non? Son tempos que para un observador externo son extremadamente interesantes porque están pasando cousas que non pasaron nunca, non? E aquí hai unha coincidencia de fenómenos no tempo de distinta magnitude, de distinto ámbito, pero que fan que o que vai ocurrir a partir de agora, que o que está ocurrindo agora, sexa algo inédito. Hai unha crise económica de enorme magnitude que ven da mao da globalización, dos cambios tecnolóxicos, etc., que están cambiando toda a nosa vida. Hai unha crise do proxecto europeo que está en cuestión, que temos que ser capaces de redefinir entre todos. Hai un avance de populismos diversos nos países avanzados, tamén en España, tamén en Europa, que poñen en cuestión algúns fundamentos do noso Estado democrático. Hai un desafío ao modelo de descentralización que temos, que está maduro ademais, é certo, estudiei moito nestes últimos anos, foi o que me dediquei nos últimos 4 anos na universidade a estudar o sistema autonómico, pero é un sistema maduro. A Constitución explicou ben como construílo, pero non como facelo funcionar eficazmente. Eso non está en ningún sitio. Por tanto, temos que aprender e ao mesmo tempo darlle unha resposta ao desafío catalán. E, finalmente, eu creo que en Galicia teñen que cambiar cousas, basicamente porque, por seguir coas metáforas mariñeiras, tiñamos ventos de popa, tiñamos ventos de cola que nos empuxaban ben. Esos ventos de cola xa desapareceron, non vamos a volver telos nos próximos tempos e, por tanto, ahora temos que aprender a navegar de bolina. E iso é novo. Quere dicir que temos que pasar dunha administración basada no reparto fácil de recursos públicos, porque medraban unha tasa moi elevada, a veces do 10 ou 12% anual en termos reais, a outra onde os recursos van a estar estabilizados e, se queremos máis, hai que pedir os cidadáns. Unha cultura de responsabilidade. E temos que facer ao mesmo tempo que vamos ter unha poboación moi avellentada que vai facer unha demanda moi exixente sobre os recursos públicos, pero sabendo, coñecendo que a sociedade só se pode manter se hai traballo suficiente e, por tanto, se somos capaces de incorporar aos nosos xóvenes, que é o gravísimo problema que temos hoxe, a actividade productiva eficaz. Ese é o gran reto que temos por diante, o gran reto do noso tempo. E iso, estamos nunha recuperación económica que, efectivamente, desde hai 2 anos é real, pouco intensa, en Galicia pouco creadora de postos de traballo, pero que empeza a funcionar. As administracións públicas teñen máis marxen e do que se trata de acertar para propiciar que estas cousas que eu estou dicindo se podan levar a cabo. Ese eu creo que é o gran reto que temos por diante, nun contexto difícil, porque non quero nesta primeira intervención entrar moito no tema, pero teño a impresión de que o Partido Popular está moi satisfeito do que ten pasado nos últimos anos, entre outras cousas, porque conseguiu outra vez maioría absoluta, e, por tanto, non ten demasiados incentivos para reflexionar sobre o que debe cambiar. E, sin embargo, os resultados reais, non os resultados electorais, sino os resultados en termos económicos e sociais van por outro lado. Creo que ese é o gran reto que temos. Sí, vamos a ver, hai unha cosa que é clara, é dicir, o Partido Socialista de Galicia ten unha implantación en Galicia e unha implantación uniforme. En este momento, os resultados electorais deron o que deron e punto. É dicir, que podemos dicir que non ten o dominio do feito de moitas cousas, pero a capacidade de diagnose de certos problemas reais que hai e a capacidade de resposta, incluso en termos de oposición, sí que está ou pode estar. Por exemplo, aquí na zona onde estamos, te podo dicir unha anécdota que me contaron hai anos. Tú vas a Uruguai e dices, tío, de Gondomar, e miran todos para atrás. É dicir, e agora podrás ir a Alemania ou por aí, verás que hai cantidad de xóvenes emigrados de 16 a 30 anos que é a mesma circunstancia, galega. É dicir, é o mesmo problema, aquí non mudou nada. Entón, relativo a problemas concretos, por exemplo, o sector primario, o lácteo,
acabousenos a cota o 35. A la voz de tal el último, empiecen ustedes a producir como queiran e tal. É un problema realmente grave para aquí, insoluble, con unha reducción dramática dos mini granxas produtoras, porque hai un problema de magnitud de escala grave. Sector forestal, frente ao optimismo do clúster do forestal, hai outras realidades que indican que están aí como un pouco atorados, atascados no tema, tú sabes perfectamente. E o sector industrial, aquí a construcción naval, un auténtico desastre. Desde o ano 2007 para cá, unha reducción brutal. A reparación se nos vai a México, se nos vai a Holanda, países non baratos, por certo, co transferencia de tecnoloxía e demais e tal. Ten de algún xeito o Partido Socialista feita unha diagnose, ainda que sean de un modo breve sobre isto, e posibles solucións público-privadas sociolóxicas ou nos termos en que fora sobre isto? Sí, sí. Bueno, casi unha diagnose sobre todo, non? Que se me pide, pero pero vou intentar brevemente, sí. Vou intentar centrar algúns temas. Vamos a ver, eu non son tan catastrofista no diagnóstico sobre o noso sector primario, non? Porque hai que pensar de onde vimos. E fixemos unha transformación tremenda en 35 ou 40 anos. Construímos, digamos, empresas agrarias, temos que acostumarnos a decir o que son empresas agrarias, empresas gandeiras ou do viño ou da pataca, o que sexa, abertas ao mercado, que son capaces de producir en condicións similares a outros países europeos. Por exemplo, no sector lácteo que ti citabas, somos, xunto con outra rexión italiana, as dúas únicas rexións produtoras do sector lácteo relevantes de todo o sur de Europa. Unha delas é Galicia e outra é unha rexión de Italia. Por tanto, non nos fixemos tan mal. E iso foi un esforzo que, acompañado pola administración, pero sobre todo debido ao esforzo dos propietarios das terras que estaban especializados na produción, que pediron créditos en moitas ocasións, fixeron grandes investimentos e conseguiron modernizar as explotacións e crecer. E fixeron un axuste moi costoso en termos humanos, porque, en fin, pasamos de ter nos anos 70 600.000 persoas traballando na agricultura a ter agora 70 ou 80.000. O problema non está realmente aí, que eso fixémolo bastante ben, e realmente fixemos un pouco o que fixeron, non traballo neso, o que se lles estaba dicindo desde fora. Onde fallamos? Onde está o problema? O problema está en que non completamos os ciclos. Producimos leite, pero o leite é un produto banal, é un produto de valor escaso, é un produto que é moi difícil para un consumidor diferenciar entre o leite producido nun sitio ou en outro, e, por tanto, non se pode aportar valor. Donde está a clave é na comercialización e na transformación. E é aí onde fallamos, porque os nosos empresarios agrarios, que de labrego se transformaron en empresarios agrarios, fixeron bastante con ser capaces de construir un tecido productivo eficaz na produción, pero non fixeron máis. Fixeron poucas cooperativas, moi poucas cooperativas. Iso é o que estabiliza o sector en Francia ou en Holanda, porque sobre esas cooperativas construíron fortes capacidades transformadoras e fan queixos, os queixos xeneran moito máis valor engadido, fan outros produtos lácteos e, ademais, son capaces de negociar en mellores condicións coas industrias de distribución alimentaria, que son hoxe a clave do asunto. Entón, iso é o que falta. Entón, aí é onde hai que traballar. Hai que traballar xenerando capacidade de transformación en Galicia, a ser posible sobre bases cooperativas, non sempre vai ser posible así, pero a ser posible sobre bases cooperativas, porque iso nos vai permitir ter un papel máis activo no sector. Porque hoxe temos unha rexión especializada, por exemplo, na produción láctea, con gran calidade do produto, con condicións de produción mellorables, porque se pode extensificar a produción, en vez de importar os piensos, se pode facer mellor, pero non conseguimos que ese produto xenere o valor engadido necesario. E entón, esa é a clave do asunto. E aí sí que se pode actuar. E podemos decir algunhas cousas sobre como mellorar esa situación, sabendo cal é a realidade. É dicir, funcionamos nun sistema de mercado, hai unhas reglas e, por tanto, hai limitacións. O sector público non pode facelo todo, pero sí pode incitar, axudar. Seguimos concedendo parte das axudas que veñen de Europa para o sector agrario
centradas na ampliación, facendo investimentos na propia explotación, en vez de centralas na extensificación que reduce os custos de produción. Pois eso se pode cambiar, é unha decisión autonómica. Podemos, igual que se fai para a aeroespacial, pois xenerar capacidades industriais con apoio público limitado e temporal. E non se trata de que o sector público se encargue deso, pero de forma limitada e temporal sí pode facer. Bueno, este é o tipo de cousas que seguramente merece a pena, non? Bueno, podemos... Seguindo nesa línea e usando términos futbolísticos, isto que ven agora, podían tal, e xogas en casa, é o tema da lingua. O tema da lingua relacionado con este tema, decir que se fala menos galego pouco, pois sería un esquema que nos adaptaría. Posible diagnose do tema do galego desde o punto de vista do Partido Socialista e posibles pontos de incidencia acorde con esa diagnose. Que temos sobre isto? Eu aquí tamén creo que non debemos perder a perspectiva. É certo que hai un retroceso cuantitativo no uso do galego, sobre todo moi marcado nas xeracións máis novas, pero tamén é certo que a asunción voluntaria do uso do galego por parte desas xeracións sigue sendo importante. Hai un grau de coñecemento do galego pola poboación altísimo, o máis alto das comunidades autónomas que teñen dúas linguas, e, por tanto, ese é un activo importante, eso o conseguimos. Hoxe, todo o mundo nos entende cando falamos en galego. Non necesitamos cambiar de lingua en función do interlocutor, máis que si queremos. Donde eu creo que está digamos, a principal dificultade para a pervivencia da lingua con vitalidade, é que somos unha comunidade pequena e unha comunidade onde digamos, hai un tránsito de galego falantes na adolescencia, na primeira xuventude, que se pasan ao castelán porque consideran que desde o punto de vista social sigue sendo mellor facer isto. Ollo, é unha opción voluntaria, non hai ninguén que obligue, é unha opción voluntaria, pero é certo que eu creo que desde as administracións públicas temos que ser capaces de fomentar, digamos, que esa riqueza perviva e, por tanto, crear as condicións para que non exista esa diferenciación social no valor dos idiomas, que é o que fai que moitos rapaces, que son galegofalantes, incluso nas súas casas, na vida social, pois se pasen un outro idioma. E iso é o que está ocurrindo. Pero é máis un... A ver, eu aquí non quero ser... Non quero ser moi... Eu creo que o goberno de Núñez Feijóo no primeiro tempo fixo moito dano ao idioma, pero non polo que prohibiu, polo que reglamentou, que tamén, o decreto de uso do idioma no ensino é un decreto inaceptable. Non pode, digamos, evitarse que se den matemáticas en galego. A mí me explicaron matemáticas en galego na facultade perfectamente. E eu explico economía en galego sin ningún problema. É dicir, que non hai... Eso fixo moito dano polo que indicaba de facer o galego inservible para determinadas cousas e, por tanto, contribuir a desvalorizalo. Pero é máis importante traballar na persuasión. E aquí temos unha dificultade frente ao que pasou en Cataluña, no País Vasco, que se mellorou a situación da lingua coa democracia, porque foron as élites as que fixeron pervivir, digamos, a lingua en condicións difíciles e, por tanto, dispois a que irradiaron esos valores ao conxunto da sociedade. Aquí as nosas élites, xa desde antes, non están mayoritariamente nesto. Entón, temos que facer un labor de persuasión moi importante, acompañado de medidas de equilibrio, digamos, no tratamento social das linguas que son necesarias e que, por exemplo, afectarían, eu creo que no caso do ensino, para abrir as ciencias, digamos, ao galego sin ningún problema. Sí. Eu quero poñer un aponte a isto. Vamos a ver, evidentemente isto ten moita para estar horas en outro lugar. Aquí no goberno de Fraga Iribarne, o digo como elemento histórico, porque hoxe esa historia, no goberno de Fraga Iribarne e debido a un accidente acontecido aquí en Vigo, no Naval, pois 4 persoas morreron queimados en Povisa, sufriron como cans ali. E debido a eso, Fraga Iribarne meteu que en todos os pliegos de contratación
que faría a administración pública se incluíran de per se necesariamente belis nolis, que se incluíran todas as prescripcións en materia de prevención de regulares a aquelas empresas que quixeran colaborar ca administración pública. Gostaríame ver algo similar a esta altura, por exemplo, na administración galega co tema do galego. Lei aparte, acordo aparte, gostaríame ver. Oiga, mire, usted está tal, pero as revistas que usted publica, usted que ten, non está facendo galego, querido. O sea, un poquinho deste tano. É un complemento. Seguimos, se te parece, algo en esta línea. Mira, tocáchelo antes así como correndo, pero está aí. A demografía, é dicir, a demografía é obvio, a diagnosis está, que propostas hai de recuperación, que nos podes decir isto, Joaquín Fernández Leizaga? A ver, eu creo que aquí hai unha falta de asunción da realidade por parte do goberno do Partido Popular, non? Levamos algún debate no Parlamento, a mí me chama a atención, porque, en fin, primeiro nas primarias e despois nas propias eleccións e no meu traballo parlamentario anda recorrendo o país e o primeiro que te atopas é a xente que te dice o meu fillo está en Berlín, a miña filla está en Londres, outro está en Bristol e eu mesmo pois teño, o meu fillo está en Londres, pero conozo 20 persoas próximas que teñen fillos fora, non? Pois esta negativa por parte do Partido Popular recoñecer que aquí volvemos a unha situación onde hai unha emigración neta de xóvenes. Pois non se recoñece isto, non? Pero, sin embargo, existe e nas estadísticas tamén aparecen. Certo que enmascarado por outra cousa. Seguimos tendo retornos de persoas maiores que traballaron fora e que volven a Galicia porque se xubilan. E, por tanto, nas estadísticas de migración, cando ademais hai saídas de estranxeiro, entrada de estranxeiro, estas cousas non aparecen con total nitidez, pero existe. Pero temos un problema tan ou máis grave que este, porque esta saída dos mozos e das mozas é fruto dun problema tremendo no mercado laboral. Desde o ano 2009 hasta hoxe se reduciu o nivel de ocupación en 160.000 empregos. 160.000 empregos é un 16%, a pesar de que levamos 3 anos e pico de recuperación económica. Esos 160.000 empregos, todos eles, se produce esa caída por debaixo dos 35 anos. Claro, quere decir que estamos creando un muro moi difícil de saltar para aquelas persoas ben formadas, mellor formadas que nunca seguramente, que chegan á idade de buscarse unha ocupación. Claro, isto o que quere decir é que é moi difícil que os rapaces e rapazas se emancipen e que teñan un proxecto vital sólido. Se un cree que non vai atopar un traballo razonable hasta, en fin, por riba dos 35 ou dos 40 anos, sabe que este traballo pode ser precario ou a tempo parcial, como é o caso, é dicir, non quero dar as cifras, pero as teño na cabeza se é necesario. É moi difícil que poidas montar unha familia e poñeres a 3 fillos. E como resultado, hoxe, o índice de fecundidade está en 1,1 fillo por muller en idade fértil. Necesitaríamos polo menos 2 para equilibrar a situación. Como vimos asistindo, ademais, a unha caída no número de nacimentos desde o ano 80 hasta agora, pois resulta que, ainda que conseguíramos subir a 2, que é complicadísimo, non xeneraríamos o número de nacimentos suficientes como para equilibrar a evolución da poboación. Non chegaríamos siquera a equilibrar o número de mortes. Por tanto, vamos a asistir a un declive demográfico necesariamente nos próximos anos, a non ser que haxa un sobresalto económico que temos o deber de intentar producir, porque só con inmigración podemos cubrir os socos. Non con emigración, sino con inmigración, con chegada. Pero claro, quen vai vir a Galicia se non xeramos postos de traballo? E esa é a clave do asunto. Ou cambiamos o mercado laboral para os xóvenes, ou non hai nada que facer en materia demográfica. E unha vez que cambiemos o mercado laboral para os xóvenes, non chega. Hai que actuar sobre a conciliación da vida laboral e familiar, hai que actuar sobre a xeración de infraestructuras de escolas infantís que permitan que se poida traballar e criar os fillos en boas condicións, etc. Iso é o que hai que facer, é moi claro. Eu participei no ano 2011-2012 nunha comisión que quería facer un plan demográfico no Parlamento de Galicia impulsada polo Partido Popular. Non chegamos a ningún acordo,
porque a diagnose que teña o Partido Popular é que o problema era de valores, que había que convencer aos rapaces de que era importante ter fillos. E iso é, hai cosas que podes discutir, que podes discutir porque tes criterios diferentes, pero hoxe, digamos, as ciencias sociais avanzaron un montón, entón, sábese perfectamente que é o que quere a xente xoven, e mayoritariamente, e en media, pois 2 fillos, e sin embargo ten un. Entón non é un problema de convencemento, é de crear as condicións para que aquilo que queren facer se faga. E as condicións son estas. Entón, sobre que hai que actuar? Hai que actuar sobre o mercado laboral. Non só a creación de emprego, senón un emprego estable. E emprego que responda a unhas expectativas de xeración de ingresos. Os xóvenes que están traballando en Galicia, que son poucos, teñen uns ingresos medios que nos colocan de terceiros pola cola nas comunidades autónomas españolas. Entón, xa non é só un problema de creación de emprego, senón que os empregos que se teñen non dan para poder ter unha... Esa é a clave do asunto. Eso é o que hai que facer. Sí. Tocache un tema delicadísimo. Isto vai para todos. Se ahora mesmo saliremos a tomar un café aquí a Valença do Miño, en calquer cafetería veríamos que hai 10 ou 12 personas atendendo o tema. Vamos a cafetería ahora da esquina similar, homologable, e hai 2 como 8, vale? Eso como referencia. Eu me fixo moito por deformación profesional, pero eso é así. Entón, efectivamente, o tema do emprego é un tema delicadísimo, porque o mellor tema de emprego de baixo perfil pode ser contestado, pero está aí posto na mesa. Xaquín Fernández Leiceaga, hai outro tema super importante relacionado con isto, é dicir, o tema dos servicios sociales, envellecimento poblacional, maiores de 65 anos, que facemos cos vellos? Bueno, eu creo que tamén por non ver as cousas en branco e negro, non? Eu creo que algunhas cousas fixemos. Creamos un sistema de pensións e, ademais, a través do Pacto de Toledo, pois conseguimos que ese sistema de pensións se estabilizara. Xa temos unhas pensións baixas, pero hai que decir que o grupo de idade que menos sufriu o impacto da crise, que menos axustou as súas rendas, foron as persoas maiores, gracias a isto. Entón, xa non hai, quero dicir, a pobreza hai 20 ou 30 anos concentrábase nos maiores. E hoxe hai máis pobreza juvenil ou de edad inicial que pobreza nos maiores. E isto é fruto, entre outras cousas, de que tomamos unha decisión, os españoles no seu conxunto, que foi dicir, vamos a acabar con esa situación. E acabamos con ela, con un sistema de pensións que está bastante ben. Que, a ver, todo se pode mellorar, e a mí me gustaría facer algúns cambios. Se pode discutir se o que eu propoñería é así ou non, pero en todo caso se pode mellorar, pero é bastante aceptable. Donde creo eu que nos falta actuar? No que chamou Zapatero o cuarto pilar do Estado de Benestar, no asunto da dependencia. Na dependencia hai un problema de financiación, en primeiro lugar. As comunidades autónomas están asumindo unha proporción máis elevada do que estaba previsto na lei da financiación, feito unha proposta que os distintos presidentes socialistas levaron á última conferencia de presidentes, que a mí me parece moi sensata, é introducir o debate sobre a dependencia para equilibrar as aportacións da Administración Xeral e das comunidades autónomas, que permitiría atender máis e mellor as persoas dependentes. Hoxe hai situacións neste sentido inaceptables, persoas que necesitan unha residencia, pero que coa súa pensión, incluso estirando ao máximo, non son capaces de financiar o coste que isto ten, e que, por tanto, descargan demasiado sobre as súas familias, non só en tempo, sino en custe, estes cuidados. E despois temos outra realidade. Outra realidade é a existencia de unha política de infraestructuras pouco razonable. Unha das cousas que máis me chamou a atención tamén dos paseos por Galicia é ver como había residencias pechadas, residencias financiadas por diputacións provinciais, por exemplo, Lugo, que a Xunta de Galicia non quere concertar por motivos políticos e que, por tanto, non dan o servicio adecuado. E despois eu creo que temos unha política de construción de residencias que é pouco adecuada.
me parece que sería moito máis sensato construir residencias nas zonas urbanas, a ser posible no centro das cidades, para que poida haber, digamos, unha continuidade na vida, digamos, dos nosos maiores, incluso próximas a zonas onde hai rapaces, onde hai nenos, onde hai outro tipo de vida, porque isto é mellor. E temos que facer unha reflexión bastante de fondo sobre como atender cos medios modernos para reducir os custes situacións moi diversas, non? Persoas que viven en aldeas de montaña e que queren seguir vivendo na súa casa porque son hábiles, pero que a partir dunha certa idade tes moita máis fragilidade e máis problemas. Hoxe hai medios telemáticos que nos permiten facer seguimentos e poñer todo isto en marcha. Eu creo que é aquí onde temos que actuar con máis decisión. Sí, realmente é dramático o tema, tanto aquí como en outros países. En Alemania meten os vellos en Polonia, con eso que falan alemán, para atendelos ali. En Portugal, en Portugal, os que viven sós, a GNR, equivalente á Guardia Civil, pois fixeron un mapa e vanos a visitar, é dicir, como medidas paliatorias. E aquí, pois, algún tipo de medida tal, ni se os ocurriu. Eu fixe aí nun acto que tuvemos en campaña sobre isto, foi unha certa ocurrencia, pero que logo unha persoa que estaba no público veo ao final e me dixo, mira, isto que dis que está sendo experimentado en algúns lugares, que é utilizar o servicio de correos. Hoxe a carta física está sendo sustituída polo correo electrónico, pero temos aínda un plantel de carteiros, digamos, que se recorre o territorio, e que posiblemente poderán asumir algún servicio deste tipo, e sería unha forma de utilizar institucións que xa temos nunha nova dirección para atender os problemas que hai hoxe. Certos problemas fundamentales. O certo que de momento... funciona en momento... Extremadura de forma experimental. Me dixeron que en Francia que hai algún exemplo tamén desto, pero bueno, non sabía. Bueno, eso está claro. Bueno, aquí podíamos falar tamén moito da implantación da lei de dependencia, os custes 50-50 da comunidade autónoma e o Estado e outras cuestións e tal. E logo a soedade do corredor de fondo, que son aqueles idosos, aquelas doentes ou non, que viven sós e que en un momento puntual poden precisar asistencia non só sanitaria, sino de outro tipo e tal, e que é un tema dramático, que hai a intervención pública, a veces dependen máis da solidaridade dos veciños que tal, que da intervención pública. Si queres un apunte, aproveitando que temos aquí ao alcalde algunha persoa máis con... sí, non, digo, e algunha persoa máis con experiencia municipal, non? Isto, claramente aquí necesitamos tamén unha colaboración das administracións que están máis próximas, non? Que ocorre? Que eu entendo que cando un alcalde escoita algo desto, pois se bote a temblar, non? Por que razón? Porque as administracións superiores son expertas en largarlle cargas de traballo aos concellos, pero en aportar financiación a veces como engado para un ano, para 2 anos, e despois xa veremos, co cal é moi difícil organizarse exactamente as cousas. Entón, aquí necesitaríamos un certo acordo entre administracións para planificar, digamos, o que vamos facer e encargar os traballos. Os concellos teñen esa capilaridade no territorio que permite atender ben estas cousas, pero con unha garantía de financiación a medio e longo prazo, porque senón é absolutamente imposible resolver ben estes temas. Sí, concordo con esas medidas, claramente, sí. Ahora ven o tema máis delicado desde o meu punto de vista, que outro día quedou uns pouco coxo, pero máis delicado, é dicir, la pasta, el dinero, que me pones encima da mesa. Sí. É dicir, os orzamentos, puxemos aquí 2017-2020. Isto non é inocuo, inocente, non está posto así por si. Hai os famosos obxectivos que se fixou a Xunta de Galicia sobre este punto, que eran obxectivos de 2015 a 2020. Xa van 2 anos fora e alá como foron. Entonces, tema dos orzamentos, que é un pastón cada ano, algo máis de 9.000 e pico millóns, non me lembro da cifra exacta, de 9.000 e pico millóns, que é a primeira empresa daqui de Galicia, casi. Entonces, dinos algo real e sobre que inciden esos orzamentos. Tendo en conta que dixemos ao principio, quen ten o dominio do feito e quen non o ten. É dicir, mira, a Xunta de Galicia optou por estes 5 pilares, bien, vale, de acordo. E nós, como oposición, pois optamos desta outra forma. É dicir, a nosa proposta do gasto do orzamento sería esta. Si, estamos discutindo agora isto, non? Vamos rematar dentro de 3 semanas aproximadamente, non? E nos fixemos
fixemos enmendas que moven no entorno de 750 millóns de euros, sobre 9.500 millóns. Pode non parecer moito, pero hai que ter en conta que unha boa parte do orzamento da Xunta vai a gastos de personal, en sanidade e en educación sobre todo, e, por tanto, a marxe é bastante relevante. Vamos a ver. A Xunta ven gastando nos últimos anos, desde que foi a transferencia de sanidade, aproximadamente o 20% do PIB galego. Entón, claro que é a primeira empresa con moitísima diferencia. O que pasa é que son moitas empresas distintas. Non é unha soia, hai bastantes empresas, pero, en conxunto, é a primeira sin ninguna dúbida. E gasta como o resto das comunidades autónomas, en tres cousas: en sanidade, en educación, en servicios sociais. E logo, en infraestructuras e en apoio ás actividades productivas. E un pouquiño en cultura, cada vez menos nos últimos anos. Cada vez menos. Eso é no que gasta. Esta e outras. Como ingresa? Tamén é importante, porque, de outro lado, ingresa de dúas maneiras diferentes. Hai unha serie de tributos propios ou tributos cedidos sobre os que a comunidade autónoma ten algunha capacidade de intervención. O 50% do IRPF decide a comunidade autónoma. O imposto de patrimonio é da comunidade autónoma. O imposto de sucesións e doacións é da comunidade autónoma. Hai un gravamen sobre contaminación atmosférica e hai sobre agua encorada, hai unha serie de impostos, digamos, verdes, máis ou menos, que tamén son da comunidade autónoma. Pero todo isto representa aproximadamente entre 2 e 3 de cada 10 euros de ingresos da comunidade autónoma. O resto ven dun fondo xeral que se nutre de impostos que pagamos todos, tamén os galegos. Non é que todo iso veña de fora porque o pagan outros, non, tamén os galegos aportamos a un fondo común, cando pagamos a outra parte do IRPF, cando pagamos o IVA, que é un pouco especial, pero cando pagamos o IVA ou cando as empresas pagan pouco o imposto de sociedades ou outros impostos. E isto ven dun fondo común. Entón, claro, cando se fala do sistema de financiación autonómica, en realidade o que está dicindo é como repartimos todos os ingresos do Estado entre a Administración Xeral e a Administración Autonómica e como os que van para a Administración Autonómica os repartimos entre as distintas autonomías, deixando fora o País Vasco e Navarra, que teñen un sistema diferente. Dixo Rajoy outro día, nos faltan 20.000 millóns e, por tanto, implícitamente, as comunidades autónomas que non nos reclamen máis diñeiro porque non o temos. E é certo que se un bota contas, digamos, ve as contas do Estado, di, onde están os problemas é basicamente no sistema de seguridade social, porque coa situación do mercado laboral hai menos cotizacións sociais, sigue aumentando o número de persoas que se xubilan, entre outras razóns porque hai prexubilacións e porque houve ERES e porque non sei que, e iso sigue aumentando esa bolsa e, por tanto, hai un desequilibrio, por eso o fondo de reserva se acaba. Claro, o que non nos di Rajoy é que o seu diseño desde o principio da crise foi reducir o nivel que representan os ingresos tributarios no PIB español, pero que xa partíamos dun nivel por debaixo do europeo e agora estamos extremando esa diferencia. É dicir, hai marxen para aproximarse a Europa. Non podemos pretender ter unha sanidade, digamos, como os suecos, e unha educación como a finlandesa e uns servicios sociais como en Dinamarca e pagar impostos como Grecia ou como España. Iso non é posible. Iso sería un ideal, para min tamén. Eu querría pagar pouco e recibir moito, pero non é posible. E iso foi unha das... E aí hai unha decisión política. É dicir, ampliamos realmente a nosa base tributaria e facemos que todos paguemos os impostos, combatimos eficazmente o fraude, que hai algunhas medidas que poden funcionar. Eu non creo nos milagros tampouco aquí, non creo que poidamos, como creen algúns partidos, de repente en España conseguir 90 ou 100.000 millóns máis no combate contra o fraude, porque non é posible, pero si é posible tomar con máis decisión algunhas medidas
que eviten a circulación de billetes a partir de certa cantidade ou cosas deste tipo que van a repercutir en que afloren, digamos, transaccións que existen na sociedade e que todos sabemos que hoxe non forman parte do circuito fiscal. Entón, aí hai cosas, e esta e outras cosas, se poden reforzar os medios da axencia tributaria e se van a conseguir resultados con isto. Estamos un pouco por baixo dos valores de outros países. Por tanto, aquí hai unha decisión que vamos a baixar os ingresos do Estado. Entón, iso vai repercutir sobre as comunidades autónomas. Vai repercutir sobre a sanidade, sobre a educación, sobre os servicios sociais. Claro, temos a outra parte. Podemos actuar sobre a parte do sistema fiscal que lle asignaron as comunidades autónomas. Galicia, optou por non actuar sobre o IRPF, por non actuar sobre o patrimonio e por, na práctica, no último ano, o ano electoral, eliminar o imposto de sucesións e doacións. Todo isto por xunto significa 400 millóns de euros. Cataluña ou Andalucía teñen nos tramos altos de renta unha fiscalidade máis agresiva. Galicia se optou por outra cousa. En patrimonio, que é un imposto técnicamente malo, non vou entrar neso, pero se pode ser un pouco máis exixente. Ou non. Esas son decisións que temos que tomar. Aí, ese é un marxen que podemos explotar. E hai impostos verdes que outras comunidades autónomas puxeron en marcha que nos optamos por non poñer e que están funcionando. En La Rioja, que está gobernada polo Partido Popular, ou en Murcia. Hai exemplos en todas elas de impostos que en Galicia se decidiu non poñer. Impostos pequenos que queren correxir actuacións que son gravosas para o medio ambiente, pero que significa unha recaudación non moi alta. Non vamos aquí a obter grandes cantidades. Ese é a marxe no que nos movemos. Por tanto, todo eso pode dar lugar a unha recaudación arriba ou abaixo, xa digo, de 300, 400 millóns, e despois hai que ter en conta que nos próximos anos vaise recuperar a recaudación tributaria como efecto do crecemento económico. E, por tanto, posiblemente, un ano con outro vai a crecer a capacidade de gasto da Xunta no entorno do 3%, 4%, é dicir, sobre 300, 400 millóns. Isto é o marxe no que nos movemos. Cales serían as prioridades que eu creo que debíamos atender prioritariamente? Básicamente, eu creo que hai que facer un esforzo adicional en materia de emprego xuvenil e parados de longa duración. Hai que facer un esforzo en materia de servicios sociais. Estamos xa próximos a recuperar o nivel de gasto global da Xunta do ano 2009, poderíamos ter, digamos, os médicos e os profesores do ano 2009. E, sin embargo, estamos un pouco por debaixo. Non moitísimo por debaixo, pero para un sistema que funcionaba con un certo nivel de estrés, cando lle retiras un 3 ou un 4%, pois empeza a notarse se isto, ademais, se mantén de forma máis ou menos permanente no tempo. Deberíamos actuar sobre a pobreza e singularmente sobre a pobreza infantil. Non é que Galicia teña un nivel de desigualdade comparativamente moi malo, non o ten. Non ten un nivel de pobreza excesivamente alto comparado con outros, tampouco ten. Pero eu creo que unha sociedade como a nosa, donde existen 40.000 fogares que non perciben ningún ingreso, pois hai que darlle unha solución a esas persoas, unha solución a corto plazo e facilitar que podan incorporarse a unha vida laboral normal a medio e longo prazo. E hai que facer un esforzo adicional. A Risga, os créditos da Risga, a Xunta di, non, facemos un esforzo este ano no Risga. É verdade, aumenta 5 millóns de euros, pero que se queda moi por debaixo das demandas que existen. E, por tanto, vai seguir facendo o que fai en Vigo e en outros lugares, que é por procedimentos burocráticos, deixar de atender peticións razonables. Pois eu creo que aquí tamén hai que atender isto. E logo hai que facer un esforzo en crear as condicións para que o crecemento de calidade, digamos, volva a producir. Quere decir, actuar sobre os gastos de investigación, sobre a capacidade de internacionalización das empresas, sobre estas cousas. A ver,
a marxe maior de maniobra que existe, igual que noutros sectores, a mellor forma de actuar sobre a enerxía é aforrando, pois seguramente é onde hai máis posibilidade, pois seguramente a mellor forma de actuar sobre as finanzas da Xunta é facendo real o que está no papel. Vou poñer un exemplo, que é un exemplo pequeno, pero importante. Se aprobou un sistema de garantía juvenil na Unión Europea e iso dou lugar a un programa para toda España que xestionan as comunidades autónomas. 14-15, anos 14-15. Tamén se pode facer 16-17, porque isto é N máis 2, pero é 14-15. Bueno, pois, dos casi 40 millóns que lle asignaron a Galicia, nos anos 14-15 se gastaron 5. Hoxe pola mañán, por outro motivo, revisei os fondos de desenvolvemento rural. Bueno, Galicia está no 4 e pico % dos fondos do período 14-20. Xa levamos 3 anos, Do 14-20 xa levamos 3 anos. Pois está no 4,5%. A media das comunidades autónomas está no 13%. Tampouco é excesivo, pero é casi 3 veces máis. Portanto, se fóramos máis dirixentes, se fóramos capaces de utilizar de maneira máis eficaz os recursos que temos, teríamos resultados moito mellores. Pois este é o principal objetivo. Que máis dá que poñamos 10 millóns máis para emprego, como di este ano o conselleiro, presume deso, se non é capaz de gastar os que tiña o ano anterior e non cambia nada no funcionamento da súa consellería. Pois é sobre eso, sobre o que máis chamamos a atención neste debate orzamentario. Gaste vostede o que ten, porque as prioridades moitas veces sobre o papel non están mal. O problema é que as prioridades reais son outras. E iso é moito máis complicado de facer ver, pero esa é a realidade. Unha pregunta sobre isto, Xaquín Fernández. Outro día citouse aquí moi de pasada e a mí me fixo reflexionar. De momento os orzamentos son obra viva, que non está a cousa. Se decía que por parte da Xunta de Galicia había un intento de ganar na vía do financiamento reducindo os custos da financiación. E eu cifraba, creo recordar aquí, non sei se era un 13%, 14%, ou eso me quedou. É certo eso, é unha operación especulativa, a financiación baixando a débeda que ten a comunidade autónoma mediante negociacións, baixando esa débeda que supoñía en diñeiro real, non sei exactamente a cifra, pero en volumen un 13% da que tiñan comparada a medida. A comunidade autónoma ten un nivel de débeda asumible. Creceu moitísimo, non é que pasamos, decía outro día no debate, Núñez Feijóo lle chamaba Touriño despilfarrador e non sei cantas cousas máis, e Touriño mantivo o nivel de débeda que tiña Fraga, non aumentou a débeda. Feijóo pasou de 3.900 millóns que había no momento en que é presidente, hoxe ten 12.000 e pico, pero ademais habería que contar o Hospital de Vigo, que se está pagando de outra maneira, e se sumamos todo eso estamos en 15.000 millóns. Bueno, é asumible, non digo que isto non estamos na bancarrota, é asumible, pero houve un incremento grande como ocurriu no resto das comunidades autónomas, porque foron anos moi difíciles. Eu critico sobre todo os resultados deso. Cando temos máis débeda que nunca, pero invertimos menos que nunca e generamos 160.000 empregos menos no conxunto do territorio, pois aquí pasa algo. Termos de coste, que é o que pasa? Hoxe a financiación para as administracións públicas felizmente recuperouse. A prima de risco famosa está nuns niveis aceptables. E ademais, ocorreu o seguinte, o ministro Montoro decidiu que había que facilitarlle a vida, parece sensato, aquelas comunidades autónomas que non podían financiarse no mercado, que eran basicamente os do ámbito mediterráneo. A insurrecta Cataluña, Valencia, Castilla-La Mancha, tiñan dificultades para financiarse no mercado. Entón, creou un instrumento que chamou FLA, Fondo de Liquidez Autonómica, polo que lle prestaba diñeiro a estas comunidades autónomas, que eran as incumplidoras, que non cumplían o déficit e as que estaban moito peor. Lles prestaba diñeiro a coste cero. En principio, con exixencias sobre o control do déficit, que na práctica non pasaba nada. Cando
Se iban 2 anos desto, pois as comunidades autónomas cumplidoras, entre elas Galicia, dixeron, oi, se lle presta diñeiro sin cumplidoras a coste cero, préstenos a nós tamén. Entón se creou outro fondo, que é o Fondo de Facilidade Financiera, para facer isto. Entón, como consecuencia, Galicia está recibindo, digamos, liquidez por parte do Estado a un coste, pois, prácticamente a cero. Non para o conxunto da débeda, pero si para unha parte da débeda. E, por tanto, os xuros da débeda, pois, baixaron a niveis reducidos. Ollo, o Estado vai chegar un momento en que diga isto acabouse, porque isto é un incentivo perverso a seguir endebedándose máis sin xeito. E segundo, os tipos de xuro no mercado, que agora están moi ben, en Alemania lle están pagando os alemáns aos bancos ou en Suiza para que lle garden o diñeiro, en vez de reclamar xuros, hai tipos de xuro negativos, o cal é algo difícil de entender, pero está funcionando así. En España non son negativos, pero son moi baixos, por tanto, o coste que asume o goberno central con isto é moi limitado. Pero a perspectiva é que, sobre todo despois do que hoxe dixo Trump, que ten consecuencias económicas deste estilo, van a subir os tipos de interés en todo o mundo. Porque Trump hoxe prometeu un gran programa de infraestructuras que vai ter que financiar con débeda. Para que lle presten diñeiro os chinos e os saudíes, que son os que o teñen, pois vai ter que subir o tipo de interés do dólar. E, por tanto, vai subir o dólar, o cal vai ter algunhas consecuencias que non sei se dá conta, pero tamén vai facer subir os tipos de interés en todo o mundo. E vai haber máis inflación, o cal subirán os tipos de interés. Por tanto, vamos a asistir a unha subida. E toda esta montaña de débeda controlable vai empezar a xenerar moito máis costes de servicio da débeda do que tiña antes. Deus nos colla confesados. No, bueno, a ver, non nos asustemos, é asumible. O problema é que non teñamos o crecemento que nos permita pagala en mellores condicións, pero non é un problema. A vista do dito aquí e do non dito, pero presunto, esta conclusión lóxica, posición de Galicia no Estado español, nos próximos 3 anos, 2 anos, ou o que o Partido Socialista ve neste punto? Bueno, nós temos unha posición sobre o que creemos que se debe facer no Estado, que está recollido na Declaración de Granada, que a mí pareceme bastante sensata. E a Declaración de Granada non entra nesto, pero nos últimos tempos tense apostado, e eu creo que bastante razonable, por unha reforma constitucional. Temos un desafío, que é o desafío dunha parte relevante da sociedade catalana. Eu non sei se é mayoritaria ou non, pero é relevante. Non nos sentimos cómodos en España, tal como está configurada agora. Este desafío existe. Podemos dar a calada por resposta e dicir, bueno, xa se cansarán. Ou podemos intentar, como ocurría antes co galego, facer unha oferta política á cidadanía catalana para convencelos de que xuntos estamos todos mellor. E eu creo isto, eu creo que xuntos estamos todos mellor. Eu creo que tamén nos vai mellor os galegos que estén os cataláns dentro de España, entre outras cousas, xa non por motivos económicos, que tamén, senón porque está máis equilibrada, está menos polarizada só con Madrid, con un único centro, e a diversidade ten unha expresión máis normal e máis razonable. E, por tanto, eu creo que para nós isto vai ben. Cal é a posición de Galicia? Galicia, eu creo que o sistema autonómico como tal é un sistema que se adapta moi ben ao que queremos globalmente como sociedade. A algúns lle parecerá insuficiente e a outros lle parecerá máis, pero globalmente como sociedade este sistema é un sistema que se axusta moito ás nosas preferencias. Somos a comunidade autónoma que valora máis de forma consistente e permanente este sistema autonómico. Entre outras razóns porque nos dá estabilidade financiera, porque nos dá seguridade, porque inxeta recursos que de outra maneira non teríamos. Se tuviéramos que pagar os nosos gastos en pensións co diñeiro que xeneran os nosos cotizantes, o sistema estaría quebrado desde hai bastantes anos. O cal non é ningún xuicio de valor político, pero iso é o que ocurre. E se tuviéramos que financiar os servicios públicos que temos co diñeiro que pagamos os galegos, as empresas galegas, con todo eso, non seríamos capaces.
Por tanto, o sistema tamén nos aporta recursos, pero nos aporta estabilidade, seguridade, etc. E, ademais, eu creo que isto funciona ben. Ora, o sistema é, primeiro, mellorable. O sistema foi previsto cando non había nada, construíuse dunha forma que se improvisou considerablemente, e hoxe non hai reglas para facelo funcionar eficazmente. A conferencia de presidentes está ben, pero non se reuniu en 5 anos. Non pode depender isto da vontade dun presidente do goberno de que necesite os votos para seguir gobernando. Nos estados federais que funcionan ben, este tipo de mecanismos son frecuentes, e hai discusión sobre as políticas que funcionan e as que non, e se cambian as cousas, e non pasa nada. Pero, sobre todo, temos que darlle unha resposta ao desafío catalán. Temos que darlle unha resposta a isto. Que me parece a min sensato, e isto vai na línea, digamos, do que di a declaración de Granada, do noso partido, e que eu creo que Galicia pode, neste sentido, ser un certo exemplo. Eu creo que hai que facer combinar dúas valencias de signo diferente. Por unha parte, temos que aceptar as diferencias, temos que aceptar a diversidade, temos que aceptar o que se chama no argot dos federalistas os feitos diferenciais. En Canarias é a insularidade, en algunhas comunidades autónomas son as linguas, a foralidade en outros lugares, etc. Hai moitos feitos diferenciais. E un feito diferencial moi relevante é que hai preferencias distintas sobre o grau de descentralización. Os cataláns queren ser máis autónomos que os murcianos, ou que os galegos. Os navarros queren ser máis autónomos que os riojanos. Pero, sin embargo, ofrecemos un menú único de solucións de descentralización, ou mellor, ofrecemos menús diferentes, porque en realidad son diferentes, pero non se axustan a esas preferencias. Non se axustan a esas preferencias. Hai comunidades autónomas que non teñen diputacións, e outras que sí. Pero, mentras Asturias, que é das comunidades autónomas con menos apego á descentralización, eliminou as diputacións, aos catalanes lle dicimos que teñen que manter as provincias, cando non queren. Bueno, misterios do noso sistema federal. Por tanto, non hai un axuste bon entre as preferencias dos cidadáns e os modelos de descentralización. E eu creo que aquí nos podíamos ser un bon exemplo, porque somos autonomistas, pero ao mesmo tempo somos moi celosos, digamos, das nosas particularidades e da nosa identidade. Pero o segundo elemento moi importante é que hai que darlle aos cidadáns das comunidades autónomas as mesmas oportunidades en termos de servicios públicos. E, por tanto, na situación de partida, todas as comunidades deberían ter unha financiación similar. Quen se aparta desto? O País Vasco e Navarra. E a súa solución é políticamente complicadísima. Pero dentro do sistema común, as diferencias existen, son grandes. Por exemplo, Cantabria ou La Rioja teñen unha financiación que é un 30% máis que a valenciana por habitante, o que non ten moito sentido, pero son reconducibles nun plazo de tempo sensato de 7 ou 8 anos. E eu creo que deberíamos camiñar cara a un modelo onde as comunidades autónomas tuveran posibilidades similares. Respeto a diversidade e igualdade no tratamento, digamos, dos cidadáns. E eu creo que esas son as dúas claves dunha solución equilibrada que nos permita seguir vivindo xuntos e seguir funcionando con un sistema solidario, como o español actual, e un sistema dun certo equilibrio. Hasta pensad o seguinte, remato xa, que creo que durante os anos de crecimento económico do franquismo, que tamén houbo, desde o 59 a finais dos anos 70, o crecimento se polarizou nas rexións adiantadas, no País Vasco, en Madrid, en Cataluña. Por eso a xente se marchaba, de Galicia, de Andalucía, se marchaba ali a traballar, porque eso se correxiu notablemente a partir do momento en que se creou o Estado das Autonomías. O crecemento se equilibrou en todo o territorio e non houve, por tanto, esa necesidade de marcharse para atopar un traballo, hasta o momento da crise. Bueno, ese é un gran éxito do Estado autonómico, porque fixo que España tamén fora máis equilibrada desde o punto de vista territorial. E en parte tuvo que ver con isto, con que de repente nas comunidades autónomas se proveían de servicios á poboación en condicións de certa igualdade. Bueno, pois eu creo que hai que manter isto. É certo que hoxe a crise
fai que o mercado volva a ter máis potencia do que tiña antes, e o mercado pois polariza, non? E o mercado pois introduce diferencias. E temos que volver tamén no plano territorial a discutir sobre as desigualdades, igual que debemos discutir no plano social, non? Pero eu creo que ese é o reto que temos por diante. Ben, o tempo fugit váisenos, entonces non queda máis remedio que entrar no turno de preguntas. Eu pediría intervencións as que fixeran falta e que sean breves, por favor, o máis breve posible, de acordo? Antes de nada, un aplauso porque o fixo moi ben. A ver quen rompe o fogo. Sí. Hola, Hola, boas que tal? tardes. Boas tardes. Ben, oíndote falar a ti de todas estas cousas, vexo, a miña percepción é que, bueno, non estamos mal. A cousa vai indo, hai algúns problemas, somos moi vellos, pero parece que o Goberno Popular non o fai tan mal. Esa foi a miña percepción. Entón, bueno, eu creo que, según escoito decir por aí, que se vive moito mellor no País Vasco, que hai moita mellor calidade de vida entre os cidadáns, e que aínda sigue habendo moita emigración de galegos a Cataluña, sobre todo de xente nova que vai traballar ali ou estudar o que sexa. Corríxime se isto é a miña percepción. Outro aspecto é que decías que, bueno, que Galicia perdería moito se fose independente, vamos a supoñer, non? Ou se fose, se tuvese máis autonomía. No, se fose independente. Vale, porque non poderíamos pagar os vellos, porque non poderíamos... Os recursos nosos non dan. Pero tes un discurso en este aspecto contrario a Xavier Vence. Normal. Bueno, pero a mí parece un home moi sensato, Xavier Pero Vence. neste caso non sabe. Bueno, pois a mí que me parece moi sensato Xavier Vence, que é licenciado en Economía e catedrático. Sí, compañero meu, sí. Pois el di que se as empresas galegas pagasen en Galicia e se aquí tuvésemos man dos recursos, nosos, dos propios recursos, bueno, está claro que Fenosa nos vendeu como miserables e marchou con todo para aí. Entón, explica mellor isto e... No, bueno, agora vou falar en serio, que isto era unha... Vale, gracias, Camilo. A ver, sí, pode dar esa impresión, non? Eu o que intento é fuxir dunha visión blanco e negro, e intento facer unha visión máis matizada, non? E, sobre todo, pensar de onde vimos. Non é que no País Vasco se vive mellor que Galicia, se vive en termos de renta disponible das familias, pois están un 20% mellor que nós. Cataluña non tanto, un pouco menos, non? Pero a diferencia era maior hai 25 ou 30 anos. Era bastante maior. Entón, eu digo, é certo isto, pero tamén é certo que comparativamente melloramos. E, sobre todo, que é moi importante, se comparamos a produción, as diferencias son máis grandes. Se comparamos a renta disponible, é dicir, o que hai despois de que chegaran as pensións, de que se pagaran os impostos, de non sei que, as diferencias se acortan notablemente. Estamos casi na media española. O País Vasco está por riba, e Cataluña está por riba, pero o País Vasco e Cataluña están no 110, e nós estamos no 90 e tantos, despois de texto. Bueno, a emigración, claro, nos últimos 25 ou 30 anos hai máis emigración que nunca, de Galicia a Cataluña, pero de Cataluña tamén en moitos outros lugares. O importante é o saldo neto, porque que ocurriu, basicamente? Que os costes da mobilidade se reduciron moito. Entón é moito máis fácil moverse que antes. E se te sai un traballo en Ceuta, de marchas a Ceuta. Pero o importante son os saldos netos. E os saldos netos antes estaban moi desequilibrados contra nós. E nos últimos 25 ou 30 anos estiveron moito máis equilibrados.
se desequilibran outra vez nos anos da crise, que o comentamos ao principio. Outra vez se desequilibran. Por tanto, bueno, eu creo que é bon ter esta visión un pouco máis. Por exemplo, datos de PISA, non? Que hai que tomar con un certo... En fin, non é que isto non é a Biblia, digamos, pero, bueno, son indicativos. O País Vasco sufriu un deterioro grande nos últimos anos, nos resultados dos test de PISA. En cambio, Galicia mellorou. Digo, non estemos atentos ao que pasan as cousas porque non todo é... Eu son un gran admirador da súa política en materia de formación profesional. Non? Creo que o fan moi ben. E en materia industrial, fanno moi ben. Pero algunhas cousas fan mal. Non? E nós, en cambio, pois algunhas cousas facemos un pouco mellor. Entre outras razóns, seguramente porque a nosa reducción, digamos, do número de alumnos que entran no sistema por efectos da crise demográfica, da crise de fecundidade, fai que as clases sexan moito menos reducidas e, ainda que houve un axuste grande no profesorado, pois, a pesar de todo, hai moitos lugares, sobre todo fora das cidades, donde o número de alumnos por aula pois é un número de alumnos baixo, non? E isto facilita a aprendizaxe. É así. Entón, esas cousas, ás veces, dan resultados bons, procesos un pouco extraños, non? Sobre o tema de fondo. Eu non sei, non lle escoitei a Xavi Albence falar desto, entón non quero opinar sobre o que el di, non? Si conozo o que opinan, digamos, os economistas que traballan nesta materia, porque eu tamén traballo exactamente nestas cousas, non? Fixen algún traballo sobre isto e conozo ben o que opinan os economistas en España sobre esta materia. E opinan algo que coincide co sentido común. A ver, si resulta que nós estamos financiando o resto, que somos unha comunidade autónoma con unha renta por habitante por debaixo da media, cales son as comunidades que reciben? As que están por riba da media? Non. Cataluña, Madrid e Baleares son as comunidades que financian, digamos, un pouco o resto. Cataluña, Madrid e Baleares. As demais, ou ben están equilibradas, ou ben reciben do resto. E canto máis baixe a súa renta por habitante, máis reciben. Recibe máis Extremadura, recibe máis Andalucía. Nós recibimos un pouco, non demasiado, pero recibimos un pouco, polo sistema de seguridade social e polo resto do sistema público. E isto, ademais, é o normal. Si non debe extrañarnos, isto é o que ocorre, o que sucede. Claro, Madrid ten unha ventaxa. Madrid, cidade, Madrid, comunidade autónoma, que é o efecto sede, non? As grandes empresas tenden a situarse ali. Pero, justamente por eso, o imposto de sociedades se paga para o conxunto de España. Non está descentralizado. E, por tanto, ese efecto sede no imposto de sociedades ten pouco valor, porque iso vai para as arcas xerais do Estado, non vai para cada unha das comunidades autónomas. E entón, iso ten un efecto limitado. Ainda que contáramos, os datos que conozo, levanse facendo balanzas fiscais en España de forma máis ou menos homologable desde o ano 91. Se fixeron para o 91, para o 95, as últimas para o ano 2013 e 2014, cunha metodoloxía moi consistente e ben feitas. E os resultados son clarísimos. Se pos nun lado as comunidades autónomas ordenadas por nivel de renta por habitante e por outro o seu saldo fiscal, pois hai unha relación inversa moi clara, con algúns desvíos, pero non significativos. A relación inversa é moi clara. E iso é así de forma consistente nos estudos universitarios, académicos sobre isto, en todos eles, esos resultados coinciden cos que fai a Generalitat para Cataluña no caso catalán. Basicamente coinciden. As cifras que manexen en Cataluña son cifras un pouco extremadas porque utilizan, digamos, os supostos metodolóxicos máis extremos para ampliar un pouco o asunto, pero non. Claro que teñen razón. É todo bastante consistente. Si nos
se fixéramos como di Saramago, unha xangada de pedra, nos botamos para o medio do océano e nos olvidamos do resto de España, chegaríamos a outubro, digamos. Non pasa nada. Unha parte das pensións da Seguridade Social foron xenerados os dereitos polos traballadores galegos no País Vasco, en Cataluña, etc. E agora volveron para aquí e reciben aquí. Se non se trata de... Eso non é ningún xuicio de valor sobre este asunto, pero a contribución hoxe a fan traballadores do resto de España nunha parte, noutra facemos nós mesmos. E no caso da financiación autonómica e da financiación local, pois ocorre algo parecido. Perfecto. Alguna aclaración, alguna pregunta máis, perdón? Sí. Jesús. No, un momentiño, porque teñen que escutar os de atrás tamén. Vale, gracias. Sí, sí. Eu quería que nos falaras algo do papel dos concellos na vertebración do noso país, da situación que estamos pasando, da situación que estamos a vivir agora, que hai unha falsa ausencia de competencia, non é o que se hai o que é real, é unha falta de financiación, porque o concello, a ser a administración máis próxima ao cidadán, teñen que dar resposta a moitas situacións que non son competencia por lei, pero si son competencia por necesidade. Por tanto, que nos falaras un pouco de cal é a situación, a situación de vertebración, porque hai moitos servicios, e moitas situacións que se debe dar unha resposta directa xa nos concellos, e que nestes momentos temos aí o alcalde que tamén pode. Pero... Pois casi que conteste el. Que nos fales un pouco de cal é a situación. Que ten facilidade de palabra, ademais. Para nada, non teño facilidade de nada. O que si é certo que estaba aquí escoitando, non? Estaba me vindo á cabeza que estamos perdendo unha gran oportunidade de falar de política. Porque creo que é do que temos que falar os políticos, non? E para chegar a cuestións empíricas sobre teorías especulativas económicas e demais, dentro desa ciencia están outros foros. Entón, eu quero, se me permitides, falar de política, non? Se fago unha conclusión da charla, eu creo que ao final o que se nos pide é que fagamos un paralelismo entre as políticas de dereita, as políticas de centro, as políticas de esquerdas, os de arriba, os de abaixo, e que cada un partido, que ao final non deixan de ser conductos ou canalizadores da sociedade, teñan moi claro onde queremos chegar. E iso eu creo que é un problema que moitos partidos políticos teñen, empezando por o noso, facendo unha autocrítica, que non acabamos de ser quen de transmitir á cidadanía que é o que queremos e onde está o cambio. E entonces a xente, pois en ese criterio de que máis vale bo conocido que malo por conocer, ou escapando incluso de esa amalgama ou conglomeración de partidos políticos en transformación de útes para gobernar, pois sempre pasou de sempre e ao final acaban gobernando as políticas da dereita. Non digo que sexan boas ou malas, escoitando tamén eu o noso voceiro, visto así desde fora, daba a sensación de que estamos máis ou menos ben. En algunhas cousas, sí. En algunhas cousas, non? Tampouco estamos tan mal, pero os que facemos política queremos facela para cambiar a sociedade. Entón, temos que inventar, ou de alguna maneira, por en valor, onde queremos cambiar. Porque non queremos as políticas de dereitas ou as políticas de Feijóo ou de Rajoy. Eu creo que eso hoxe non quedou patente, e non o digo como unha crítica a Xocas, non quedou patente aquí. Non quedou claro porque a xente ten que confiar do Partido Socialista en nós, porque non sabemos onde queremos chegar, falando en Galicia. Cando falamos de políticas sociales, cando falamos de infraestructuras, de financiación, e todo isto. E aí eu non vou a entrar en eso porque non teño tempo, nin podo, nin procede. Pero, indo á pregunta que facía Lores, que vaya por diante tamén, é o secretario xeral do Partido Socialista en
en Bayona e ademais é o voceiro concelleiro do grupo municipal ali. Por lo tanto, un home que ademais ten experiencia, estuvo da Diputación e ademais xa sabe do que falamos. A competencias aquí, dende logo, non deixa de ser certa artimaña dos gobernos ulteriores, Xunta de Galicia, Goberno de España, de alguna maneira vender que atenden a ciudadanía facendo paquetes competenciales que ao final despois non veñen acompañados de investimento e que llevan delegando as administracións e os gobernos inferiores para que vayan atendendo. E ao final nos atopamos, se vamos a asuntos sociais, por exemplo, que os centros de información a muller, o CIN e todas estas estructuras que se crearon para garantir os dereitos da muller, políticas sociais de todo tipo, acaban das mans dos concellos, onde teñen que pôr as infraestructuras, a luz, os medios humanos moitas veces e tecnolóxicos, e que se nutren de alguna maneira por a vía da financiación, a través dunhas subvencións que hai que xustificar anualmente e demais. Eles sí que cubren de que estamos atendendo a todas estas políticas que son necesarias, pero que ao final os concellos teñen que xestionar e moitas veces non xestionamos. Porque, de feito, se vamos ao CIN en Gondomar, temos unha psicóloga que traballa 6 horas ao día, perdón, a semana. Por lo tanto, non podemos dar nin cubrir a demanda que hai en ese senso. Unha traballadora social igual, etcétera, etcétera. E entón, aí estamos. Temos un CIN, pero non temos capacidade para atendelo. E a Xunta cubre. É unha competencia deles, delegada isto dos concellos para que a xestionen e para que, de alguna maneira, atendan do problema. E a culpa tamén é nosa porque tragamos. Uns porque somos do mesmo color, outros porque nos dan por aquí e nos quitan por alá, pero ao final vamos tragando, e é un problema noso. É un problema, cando falabas antes do programa xuvenil, de garantía xuvenil con fondos europeos, que ao final se fai un programa moi ben empaquetado, moi ben adornado, que dá a posibilidade de que os xóvenes hasta 35 anos van a ter unha serie de melloras, de inserción laboral, de formación, e así ben, teóricamente plasmado. Pero cando chega aos concellos, ellos pasan ao final ao concello, te atopas que moitas veces encontras unha oficina de información xuvenil, a OMIS, cunha soa funcionaria, do caso de Gondomar, cando ten a oficina, que hai outros que non teñen, e a mellor atopas de enfermedade de baixa 8 meses como estuvo. Entón temos aí o paquete, temos o programa e non podemos atendelo. De aí que pase que en esos 314 concellos, creo que somos agora, non? Pois nos atopamos concellos de 1000 habitantes, de 2000, de 3000, de 5000, donde non teñen unha estructura funcionarial para poder atender ou transmitir eses programas cofinanciados da Xunta e tal, para leválos a cabo. De aí que pase que desa cantidade elevada de millóns para a xuventude acabamos cubrindo un 5%. E iso acaba das mans dos concellos. Habría que replantexar moitas cousas. Primeiro, hasta que punto os concellos non deberían ter outra estructura, hasta que punto as diputacións deben existir, hasta que punto debemos crear máis organismos, áreas metropolitanas, mancomunidades, se ao final non... Eu creo que desto sí quedaría para facer un gran debate, pero para iso estamos os partidos políticos e para iso temos que pensar que é o que lle temos que dar nos aos galegos para que verdadeiramente deixen de practicar políticas de dereitas e para escoller outro tipo de vías. Nos aí fallamos, pero fallamos todos. Non nos solos fallamos, solo facemos criticar, me vades a perdonar, as políticas que fai Feijóo, que fai Rajoy, pero non decimos o que deberíamos facer ou o que faríamos nós se estuéramos do sitio deles. Elevando esa política municipal, recollo a luva e non quero cair do mesmo problema. Entonces, poñámonos as pilas todos. Dende logo, canto máis tempo estemos teorizando sobre economía e demais, estamos perdendo un gran momento é un tempo precioso para facer políticas e solucionar problemas. Non sei,
ao final vou ter que dar razón a Xulián do da verborrea fácil, porque pero sí que é certo que marcho de aquí con, e volvo a decir que non é o meu compañeiro, marcho facendo unha autocrítica de que volvemos a sempre falar do mismo. Ademais, o digo con certa tranquilidade, porque eu coñezo quen está, eu aforo, e sei que a gran maioría coincidimos na maneira de pensar, canto menos nos ten que valer para reflexionar. Pero sempre coincidimos en criticar e non dar alternativas, porque debemos deixar de ter un coche diésel, de comprar un gasolina, ou deixar un gasolina e pasar a un híbrido. Hai que pôr encima da mesa propostas. E mesmo non nas poñamos, pois non avanzamos, non vamos a facer nada. Sí. Sin embargo, eu entendí bastante ben o que decía o señor Leciaga, e a ti non te entendí moi ben. Es así. Son cosas da vida. Sé que ser de dereitas e que ser de esquerdas. Eso casi creo que os que estamos aquí o sabemos, non? Pero si interesoume bastante o que dixo Leciaga no sentido, no senso de orzamentos, falando dos orzamentos, puesto que iso é a súa especialidade, inda que sea farragoso, parece ser, e non é falada de política, eu penso que sí que o diñeiro fai, según se distribuye o diñeiro faise política. Entendín que unha gran parte de determinada dos orzamentos non se executan. Unha parte significativa. Unha parte significativa. O que non son salarios, digamos, o que non son capítulo 1 e 2, non? Que é máis fácil. Entón, o que eu preguntaría é que propós para que eso poda executarse, porque algún atranco ten. Penso que non será por a incapacidade de xente de dereita, simplemente. Algo pasará aí, non? Sí, a ver, non sei se isto é falar de política ou non, pero en todo caso por exemplo, me chama moito a atención o que pasa co IGAPE, non? Porque o principal instrumento de intervención no ámbito empresarial, non? E o nivel de execución dos seus orzamentos é extremadamente baixo. Eu creo que o diagnóstico está feito e o coñecen ben tamén os actuais xestores da Xunta, non? O que era director do IGAPE foi obxecto dunha investigación judicial que implicou a unha serie de funcionarios e como consecuencia se produce unha especie de non informo isto, paso desto, non sei que, e chega un momento en que para protexerse tanto é tal cantidade de requisitos os que se precisan para chegar a xustificar, a primeiro obter e despois a xustificar unha subvención, que ao final o nivel de execución dos programas é baixísimo. Hai que darlle a volta como un calcetín ao IGAPE e volver a armar as pezas desde abaixo. Sobre os programas de garantía xuvenil xa dixo algo tamén o alcalde, non? E en cambio despois hai moitos outros programas que en cambio son de fácil execución e que curiosamente acaban beneficiando dunha forma desproporcionadamente sospeitosa a concellos ou grupos, etcétera, que teñen algunha relación co Partido Popular. Entón, é dicir, que eu creo que ese tipo de administración de goteo, de chuvia fina e non sei que caracteriza moito a Xunta, pois dá a impresión de que é beneficiosa electoralmente, entón non van a cambiala, pero en cambio provoca estes outros resultados, non? A veces parece que é mellor, digamos, desde unha perspectiva puramente de electoral, preocuparse do pequeno e solucionarlle a este non sei que, a este non sei canto, que non ir a temas de fondo, non? Esa é unha opción política, non? Eu creo que nós necesitamos unha ben diferente, non? E as prioridades tamén. Hai algúns temas que non falamos hoxe e que responden ás preocupacións centrais dos cidadáns, pois un deles é a sanidade. É onde o nivel de insatisfacción dos cidadáns coas políticas da Xunta é maior, e onde seguramente
as diferencias entre unha e outra concepción dos modelos de xestión de servicios públicos é máis patente, non? O Partido Popular opta pola privatización, por introducir copagos que moitas veces son inasumibles, por reducir o acceso ao servicio á poboación inmigrante e a outros, que vai en contra dos principios que defendimos todos sempre, a universalización da sanidade, que está fora no fundamental gratuita, e ademais optar por un modelo público. O cal non quere dicir que as lavanderías teñan que ser necesariamente públicas, pero que o centro do modelo é o público. Nesta comarca en concreto sabedes ben que eso non é así e cales son poucas consecuencias. Aí hai unhas diferencias moi marcadas entre o que defende o Partido Popular e o que defendemos outros. Noutros ámbitos, ás veces, as diferencias son menos claras. E hai que decir, en algúns ámbitos tamén os resultados son bons. Un ámbito onde os resultados son malísimos é na cuestión do emprego. No mercado laboral, aí son malísimos os resultados. E non hai propósito de emenda, non hai unha intención de facer cousas distintas. Non hai unha reflexión sobre que falla nos sistemas, nas axencias públicas de emprego que están funcionando. Na época do goberno de Emilio Pérez Touriño se puxeron en marcha plans territoriais, un intento de seguimento personalizado máis dos desempregados que acudían ás oficinas con personal especializado, etc. E todo eso se desmantelou. Son modelos alternativos. Eso es una opción política. No, xa. Perdón, ¿algo? sobre a sanidade solamente. Sí. Unha cosa que pediría aos voceiros da oposición é que cada vez que interpelan a alguén do Partido Popular empecen dicendo: xa sabemos que os médicos son extraordinarios. A resposta que eu sempre escoito do Conselleiro de Sanidade é: eu non vou falar mal de os profesionais da sanidade porque son moi bons, porque tal. E esa é toda a resposta que dan. Con eso estamos todos de acordo. O problema non é o bo ou malos que son os profesionais da sanidade. O problema é a opción política de se optamos por unha sanidade pública ou non. E falar deso, non de a calidade dos profesionais, que tamén podes falar, pero todos estamos de acordo. Entón, o que quería era eso, que ante unha interpelación o primeiro que te tens que decir non me conteste que son moi bons, xa o sabemos. Respósteme de o que queremos. É unha acotación, perdón. Sí, non hai problema. Alguén máis que hai tempo ainda? Sí, é unha pregunta que non ten directamente que ver con Galicia, pero que o afecta e non se o vai afectar. Por lo que entendí da conferencia, por exemplo, Galicia e sobre todo Extremadura ou Andalucía reciben máis do que dan ao Estado, mentras Cataluña dá máis do que recibe. Entón, quería preguntar, a historia dos independentistas de España nos roba ten algo de verdade ou non? A ver, pero estas cousas dependen toda da perspectiva en que te sitúes, non? Eu teño algúns amigos entre os independentistas, pois un economista importante que hoxe é diputado no Parlamento catalán por Junts pel Sí foi portavoz de fomento do noso partido no Congreso dos Diputados hai non moitos anos, non? E é un economista destacado. E entón, claro, discutindo con el, ao final a onde chegas é que te din é que eu non quero que cos meus impostos financiar a ninguén fora de Cataluña. Dicen, bueno, vale, eso é unha opción, pero quero dicir, si pertenecemos a unha mesma comunidade política como un Estado,
pois a solidariedade debe expresarse nesa comunidade política. Eu respeto esa opción, pero non a comparto en absoluto. Eu creo que os nosos valores implican tamén a solidaridade, non? E é certo que ás veces é difícil ser solidario co que está moi lonxe e é moi distinto a ti, pero nos formamos parte dun mesmo proxecto, non? Entón, si utilizamos criterios de outro tipo, digamos, Cataluña está tratada diferencialmente en relación con outras comunidades? A resposta é non. Os cidadáns de Cataluña que teñen unha situación igual que a miña pagan máis impostos ao Estado que eu? Non. O nivel de fondos que ten para a sanidade de Cataluña é moi distinto ao que ten Galicia? Non. Esas respostas son todas que non. Entón, claro, a partir de aí pois é un problema de outro tipo, non? Algúnha pregunta ou aclaración máis? No. A mellor, simplemente que somos ás veces prisioneiros das palabras, non? Entón, utilizaches o término desafío. Bueno, que non te pregunto como portavoz do parlamentar, sino como Xocas, non? Ti non crees que para o Partido... Sí, xa sei que non sei ti. Ti non crees que para o Partido Socialista sería moito mellor entender a situación actual non como un desafío, sino como unha oportunidade para avanzar no proceso federalizante ou federalista que ten a tradición do Partido Socialista e, polo tanto, responder un pouco a estas cuestións que a pregunta anterior plantexou. En vez de entenderlo, quero dicir, utilizar o término desafío resulta propio para o Partido Popular, non? Eu creo que non. Esa é a pregunta. Eu creo que non. Vamos a ver, eu creo que non debemos confundirnos. O federalismo significa igualdade. O federalismo significa igualdade. O que falta no modelo federal español son elementos de coordinación entre as comunidades autónomas. Non máis autonomía para as comunidades autónomas. Temos, Cataluña ten un nivel de autonomía que é superior ao que ten calquer outro Estado europeo de carácter federal. Superior aos Länder alemáns, quizás con excepción de, non sei, en estos momentos de Bélxica. O que se plantea desde o nacionalismo catalán non ten nada que ver co federalismo. É a ruptura do federalismo, é todo o contrario do federalismo. Todo o contrario. Entón, nese sentido é un desafío, claro, porque é romper o modelo de convivencia que temos hoxe. É ir a outra cousa, é marcharse. A desconexión, digamos, a ruptura. Entón, eu creo que debemos aceptar as cousas así. Eu creo que na sociedade catalana as posicións son máis matizadas. Até onde se me alcanza por os estudios que encarga a Generalitat, o Centro de Estudios de Opinión da Generalitat, pois hai aproximadamente nestes momentos un tercio dos cataláns que optan claramente pola independencia, cunha subida grande nos últimos 10 anos e unha estabilización despois, está máis ou menos aí. Hai un 40% así dos cataláns que optarían por un modelo de algo máis de autonomía, e hai unha proporción menor que optaría por quedarse como está. Eso son basicamente as cousas, non? Pero cando as opcións se plantean entre quedarse como está ou marcharse, pois a situación é moito máis parella, non? Entón, nese sentido, creo que hai un desafío e ao mesmo tempo hai unha falta de resposta desde o ámbito político español. Eu creo que por dous motivos, porque o Partido Popular explota esa situación no seu beneficio no resto do territorio español, con réditos electorais evidentes, entón vaille ben, elimina da ecuación política española aos partidos cataláns, vaille ben tamén, porque obtén de forma máis fácil a maioría que necesita para seguir gobernando, por tanto a situación é moi razonable desde un punto de vista estritamente partidario,
E no caso do Partido Socialista, eu creo que temos unha dificultade que provén, digamos, de que o noso electorado é moi diverso nos distintos territorios en relación con estes temas, non? E, por tanto, é difícil, sin unha posición de poder, digamos, sin ter as ventaxas que te dá o poder, poder articular unha resposta adecuada cando tes ao lado competindo contigo e con unha oposición cerril absolutamente a un partido tan poderoso como o Partido Popular, non? Entón, esa é a gran dificultade, porque ademais non sería creíble unha oferta que fixera só o Partido Socialista. Non é creíble para os cataláns, ainda que eu creo que sexa necesario, non é creíble. De feito, eu creo que a oferta que fai o Partido Socialista é razonable, que fagamos unha reforma constitucional, e nesa reforma constitucional que participen tamén os partidos cataláns, e vexamos se somos capaces, como ocurriu na transición, de poñernos de acordo. E se nos poñemos de acordo e facemos unha reforma constitucional aceptable mayoritariamente, a sometemos a referéndum tamén en Cataluña. Pois eu creo que é bastante sensato. O tempo se nos bota en riba e temos unha única palabra pedida ali ao fondo. Que reforma pedida? Sí. Reforma constitucional hacia onde cal? Porfa, que vamos a respetar isto, é moi interesante a pregunta, eu tamén teño outras, pero hai unha palabra pedida. Hola, boa noite, Xaquín. Hola. Mira, aquí no país temos un sector bastante potente que está desatendido e con moita capacidade de crear postos de traballos, que é o sector forestal. Aquí no Valmiñor hai experiencias de colectivos que están intentando sacar producións alternativas para crear valor engadido, que ti falabas aí nada. E eu queria saber un poquinho, cal é a política que propón alternativa ao PP, porque aquí só se traballa para Finsa e ENCE. Que política forestal ten o PSOE para o país? Hombre, eu creo que eso pasa por unha impugnación bastante neta, digamos, das políticas que se practicaron estes anos, non? O Partido Popular entregou, digamos, a administración en mans de forestalistas, que o único que veían era o crecimento de madeira de turno corto para empresas de transformación. Eu non digo que non haxa que facer isto hai que facelo tamén, pero non pode ser a única política, non? Eu creo que aí se equivocaron en dous sentidos, nas posibilidades de un aproveitamento máis integral do monte, con algúns aproveitamentos de carácter gandeiro, a valorización da biomasa para a produción enerxética, cuestións deste tipo, que non formaron parte da xenda nestes anos. Eu creo que desde un punto de vista social, con unha maior, digamos, contar máis coas comunidades de montes veciñais, que nesta zona teñen algunha importancia, con, digamos, os montes veciñais son as grandes explotacións forestais que hai en Galicia, se vas aquí próximo a Burgueza ou a Burgueira, a Loureza, pois te atopas con montes de 2.400 hectáreas con comunidades que teñen un certo cuidado do seu monte. Eu creo que incorporar, vamos ver, as comunidades teñen moitos problemas, un deles importante ten que ver co seu carácter aberto, que non é que sexa unha dificultade en si mesmo, pero si dificulta unha xestión económica razonable desto. Isto se pode resolver, hai moitos lugares onde está resolto, pero non houve vontade de facelo. Eu creo que a tributación está bastante claro o que hai que facer. Non debería ser un gran problema, me parece. Por que o plantea así? Bueno, porque ten que pagar un imposto sociales ao Estado español, que se beneficia do Estado. Cando aquí temos bastantes problemas de investimento e que obrigan nun período curto de algo, de tempo, en 4 horas ter que investir eso, caso de un incendio, por exemplo, en 4 horas non investes, tens que pagar o Estado unha cantidad importante de cuartos. Cando en 4 horas ti vas a ter madeira, pois é un pouco ficar a monte.
Bueno, pero se o invistes non ocorre isto. Eu creo que iso é bastante razonable, me parece a min, pero bueno, habría que estudialo. Eu hai algúns anos que deixei de prestarlle atención concreta a isto, pero non me parece demasiado mal, así de entrada. Sí. Bueno, con esto pechamos o turno de preguntas y vamos a proceder a terminación civilizada de este acto. Porque en canto dices que se acaba, vaise todo o mundo pola porta e se te he visto non me acuerdo. No. Bueno, vamos a ver. Temos aquí para o ponente o que nos deleitou ca súa palabra. Eu sobre este tema tiña a miña opinión, caleime hasta o final. Vamos a ver. Ouvimos todos. Leer, leemos todos. Pero unha etapa superior é o interpretar. Cada quen que colla o que queira, tanto desde a súa propia óptica, dos cambios que pretenda dar, como co seu pasado. Entonces, eu, a Xaquín Fernández de Leiceaga, pois o conozco desde hai 35 anos, e como el dixo ao principio, tuvemos unhas etapas comuns aí, bueno, vale, bien. O escoito, por suposto, con todo respeto, como os demais, e estou vendo o que está expoñendo. Algúnas cousas simplemente non coinciden comigo, outras coincidirán e outras veremos, aí habrá que estudialas. Pero está. E desde cindo algunha opinión, recomendo un libro que o deixei e non sei a quen non mo devolveron. Está escrito, creo que era por Gregorio Marañón ou Ortega y Gasset, que se chamaba La teoría del gesto, non tanto polo xesto físico, como tes as pernas cruzadas, historias e tal. Non. Como se expoñen as cousas. É dicir, hai moitos que usamos as mans, as elevamos máis a izquierda, vale? Pero é o contido que dices, e hai outros que están largando, clac, que, Dios mío querido. Vale, entón, en ese sentido, hai que entender todo o que hai por aquí, con esa civilización que nos ocupa. O primeiro xequio que vamos a dar a Xaquín Fernández Lourenzo, perdón, Leiceaga, Dios mío querido, vaya lapsus, disculpa. É unha obra de un artista local, Alfonso Soliño. Vamos a facer entrega desto. Pero é que Alfonso Soliño non é unha persona calquera, é un colaborador desta entidade, Instituto de Estudios Milloráns, prácticamente ab initio, e un artista de per se. Eu estou seguro que os antergos de Alfonso Fernández Soliño son esos que fixeron estas historias, estou seguro. Non podo probalo de momento, pero estou seguro que por aí andaba a cousa. Entonces, Alfonso, nese sentido, colabora desinteresadamente con esta institución e hai que darlle o mérito a quen o ten. Vale? Entonces, facémoslle entrega a Xaquín Fernández de Leiceaga, xocas para os amigos, deste obsequio, e lle pedimos que leia, que nos deleite co que inspirou o autor neste momento. Pois, moitas grazas, a verdade é que ten con moito gusto recibo isto, non? Bueno, di así, fundamento alxebraico pi, misterio na escolla, enigma numérico irracional pro cálculo matemático e formal, apoiado no inxenio, na viveza de espírito habitante no ser, recurso para a expresión dos soños e doenzas con raciocinio e agudeza, desidia e transido da vida. Marzo 2016, Alfonso Soliño Troncoso. Un aplauso para o autor. Facémoslle tamén entrega de un pequeno compendio, montón, feixe, de libros propios do Instituto de Estudios que lle damos a todos, Milloráns. Vale? Moitas gracias. Nada, por Dios. A Paco Ferreira entregámoslle tamén un xunto de libros e con un matiz. Non foi Xulián, fun eu o que dixen o de verbo fácil. Verbo é palabra, non é verborrea, caramba. Bueno, era ironizar.
isto, gracias a todos vos que sois os suxetos activos, damos por rematado este acto. Veña.